Podemos leva unhas semanas no ollo do furacán polo enfrentamento entre dúas correntes do partido, unha liderada por Pablo Iglesias e outra por Íñigo Errejón. Detrás, os seguidores de cada un deles serán na Asamblea de Febreiro cando se libre a batalla final de entrada aos posicionamentos. Falamos coa secretaria xeral de Podemos en Galicia, a deputada Carmen Santos. Boas tardes. Hola, moi boa tarde. Vostede se posicionou claramente con Pablo Iglesias, co secretario xeral do partido. Cree que os de Íñigo Errejón lle están a facer dano a Podemos? Bueno, en primeiro lugar, gustaríame decir que realmente non é tal a magnitude das diferencias como parece que se trasladan, tamén incrementado polo uso das redes sociais. Pódese decir que temos certa responsabilidade tamén niso, no uso das novas tecnoloxías, e que está moi ben para informar, pero que bueno, que parece tamén algo maior do que en realidade son diferencias dentro da fraternidade. Con respecto ao que me preguntas directamente, pois, aínda que é certo que eu teño unha sintonía que non é nova non solamente co secretario xeral, sino con parte do sector, que compartimos unha filosofía común, uns obxectivos comuns, bueno, unha forma de ver o proxecto e de ver as necesidades da xente moi semellante. Non quere decir que hai compañeiros do sector de Íñigo Errejón que teñen outra visión, que reclamaban un pouco máis de moderación ou ser máis persuasivos, que realmente eu teño unha relación magnífica. Sí que hai outros compañeiros que eu creo que xa non distingue de familias, aínda que sí que se falou un pouco de persoas moi próximas a Íñigo, que consideramos que igual están facendo un uso indebido, xa pasando líneas vermellas de certas comunicacións públicas, de certas informacións a través das redes sociais ou críticas a decisións legítimas que consideramos que, bueno, non son demasiado constructivas nin positivas, e que nos gustaría que, bueno, que todos intentemos manter a cordialidade do debate e que sexamos leais e non entremos nesas dinámicas. Claro, é que o que parece que cada día que pasa vai a máis o enfrentamento, hai novas persoas pronunciándose a través das redes sociais, e isto de algún xeito se está notando en Podemos, e incluso se pode interpretar como que hai risco de ruptura. Non, en absoluto. De feito, non temos medo aos debates, igual, e sí que hai que calmar un pouco xa, a través das redes sociais principalmente, certas manifestacións, que a xente agora todo o mundo quere opinar, e que está ben que todos opinemos, é positivo, pero mantendo a cordura, porque xa ás veces xa se critica por criticar, porque me parece que tamén en certos compañeiros do sector máis próximo a Íñigo, xa tanto victimismo está desmerecendo un pouco, pois non sei, creo que todo se incrementa co altavoz dos medios e das redes. Claro. Eso é o certo. Non está pasando nada diferente que pasan en outras organizacións políticas, no que é as dinámicas internas, só que non somos tan transparentes que parece que hai unha guerra que realmente non hai, na magnitude polo menos que se está trasladando, ni moitísimo menos. Claro, pois que pasa este debate. Vostede mesmo decía, non? A través das redes sociais como que todo se magnifica, hai opinións, moitísimas opinións de dirixentes, pero detrás dos dirixentes de moitísima xente que está tamén con eles. Quero dicir que ao final parece que hai un rebumbio no partido en Podemos que se pode traducir, pois eso, como decimos, nun enfrentamento. No, en absoluto. De verdade que grande. Non. De verdade que non. Claro, eu que vou a xuntanzas e que estou con eles, incluso me xeran a min dúbidas ás veces cando vexo dende fora, e son parte do órgano de dirección, e despois cando estamos nas reunións estamos nos rindo, o que o trato é excelente, entón te das conta incluso hasta como che pode distorsionar a unha mesma que forma parte do partido e da estrutura máis, pois que está máis vinculada a este proceso, e que realmente non, bueno, Pablo e Íñigo se queren moito, son moi amigos, discrepan, igual que a mí me pasa con xente da miña executiva, que en determinados momentos nos acaloramos e demais, pero como non falamos polas redes, ninguén se entera, igual que cando ti podes ter unha discrepancia cun irmán e que nadie pon en dúbida que o queres con locura. Sí, entón, bueno, sí, que se discutes en Facebook parece que vos levades a matar, claro. E sin embargo non é así. Sí, pero este tipo de enfrentamentos non son máis de eso que se chama vella política? Os enfrentamentos por diferencias políticas lexítimas nun proceso de construción dun novo salto cualitativo en Podemos non é nada de vella política, todo o contrario.
Todo o contrario, hai unha diferente visión estratégica de cal é a liña que debe levar Podemos. Hai un sector que xa dixo claramente que prefire ir a unha posición máis moderada, hai outro sector que con diferencias, porque tampouco dentro dos que somos máis próximos ideolóxicamente e políticamente temos un pensamento único, tamén temos os nosos matices, porque eu de feito con ter moita proximidade con Pablo Iglesias e co seu sector, tamén estou de acordo que hai que facer propostas moi elaboradas e ter un contacto directo ca administración pública e ca sociedade civil para poder persuadir a xente que ten máis recelos con nós, e, sin embargo, son posicións que se complementan e que é un debate constructivo de nova política, porque ninguna organización das que existían previamente dá uns debates en aberto. Vamos a facer unha asamblea multitudinaria presencial, vai haber unha votación que esperamos incrementar a participación desta última consulta, que, o sea, lle preguntamos á xente como íbamos a votar, porque non había acordo e non queríamos facer un pacto de cúpulas cunha negociación, e o votou a xente. E unha última cousa, esa asamblea de Vistalegre que se prevé pode ter consecuencias no liderado do partido en Galicia, o resultado desa asamblea? Non ten ningún tipo de relación, porque a Asamblea Cidadán Galega vota autónomamente os cargos e as direccións dentro de Galicia. Distinto é que, como nós temos que seguir unha línea estratégica estatutariamente, polo menos hasta estes intres de coordinación ca que é a línea estratégica estatal, marcada desde o órgano de dirección estatal, e dependendo do proxecto que gañe nos termos que este establecido, pois teremos unha actividade política máis ou menos descentralizada. Nos apostamos por unha maior descentralización e que, aínda que sigamos na coordinación ca dirección estatal, para poder facer políticas globais para todo o Estado, e porque creemos que hai que construir unha alternativa ao Partido Popular en clave estatal, pero respetando a plurinacionalidade do noso país, pois únicamente no modelo organizativo e no modelo nese sentido político pode haber variacións, pero non no orgánico. Carmen Santos, moitas gracias. Moitísimas grazas a vos. Boas tardes. Boas tardes.